A veces se argumentaba, e alguén o pode tomar un pouco dentro da dinámica electoral, pero a verdade é que rueda non rueda. A realidade é que ao final vemos como ten as estradas do noso país, da nosa provincia. Este é un exemplo bastante lamentable de como se abandona unha zona que xa de por sí está abandonada. Como vemos, está abandonada unha zona importantísima que une Ourense ca terra de Tribes e Caldelas. Aquí en Xunqueira de Espadañedo vemos como hai un socavón terrible que fai 3 meses a Xunta intentou arreglar, e digo que intentou arreglar porque vemos que o deixou peor que estaba, non? Si estuveramos fora de campaña electoral, estaríamos pedindo a dimisión da Conselleira de Infraestructuras, porque dende logo non é a máis aceitada para levar as infraestructuras desta nosa terra como é Galicia, e menos a da provincia de Ourense, porque a ten sempre con este tipo de cuestións que nada teñen que ver cunha boa xestión. Pero como xa decimos dende fai días e seguiremos dicindo, o mellor cese que lle podemos facer á Conselleira e á Rueda é o próximo día 18, onde temos unha forma de entender diferente as infraestructuras, onde temos unha forma de entender a conexión entre a cidade e, por suposto, as distintas terras da nosa provincia, e iso podemos facer os socialistas con Xosé Ramón Gómez Besteiro á fronte, que seguro, e de ben seguro, vai a ser así, e que vai a ser bo para todos os cidadáns desta provincia.